Hola Laura, dísme se algún dos personaxes que aparecen pode ser protagonistas noutras obras. Non o sei, resultame moi difícil, cando creo un personaxe, resultame extraordinariamente complicado separarme despois deles. Aconteceume con Denise, aconteceume con Alba, aconteceume agora con Inverno, son personaxes cos que levo tanto tempo que aprendín a falar por eles, aprendín a pensar por eles, aprendín a beber e a vivir por eles, non? Entón realmente me resulta moi difícil despois despegarme deles. Pensar en volver a meterme neles é un exercicio que me parece extraordinariamente difícil. Pode parecer moito máis fácil porque xa os coñeces, porque xa sabes como son, pero realmente é un proceso complicado afastarse deles e volver a entrar resultaríame difícil. Outra cosa que haxa personaxes secundarios apenas esbozados e que considere despois que lles podo sacar máis partido, pero iso nunca o sei, iso sempre dependerá das necesidades que teñas cando escribes, non? Nunca procuro pensar en personaxes en abstracto, senón en pensar personaxes relacionados e vinculados coa necesidade que tes de contar esa historia, non? Entonces, se hai algún día un personaxe que necesite contar unha historia e que pode ter cabida nun dos personaxes que xa creei, podería ser, pero de partida non. De partida procuro pechar os personaxes e que queden aí, porque senón seguirei falando e seguirei pensando a través deles se é necesario, cando conclues unha obra, pensar nunha nova obra, poñer un punto final. Eu creo que eso sí que é necesario. Moitísimas grazas.